¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible? Pois eu penso que os castrexos o que querían era que a auga da chuvia non lles entrase dentro das súas casas. Entón pensaron, que podemos facer? Que podemos usar para tapar e que non nos entre a auga da chuvia? Seguramente pensaron varias opcións, podía ser con paus. Bueno, mellor puxeron uns paus e follas secas, pero viron que eso non lles servía de nada porque a chuvia seguía entrando. Ao mellor pensaron, a ver que outra cousa temos por aquí que nos poida servir. Igual pensaron nas pieles dos animais tamén. Entón, dixeron, eso pode funcionar, pero tamén nas necesitamos para facer a nosa roupa. Entón vamos pensar outra opción. E como tiñan moitos cereais, por exemplo trigo, por exemplo cebada, pensaron en aproveitar a palla deses cereais a ver se lles funcionaba. Seguramente antes de probar nas súas casiñas probaron neles mesmos. Seguramente algunha vez xa se taparan coa palla para evitar mollarse. Entón dixeron, vamos probar tamén no teito das nosas casiñas. E probaron e funcionoulles. Eso é o que penso eu. Vale, pois, a ver, eu penso que é claro por que tiñan os teitos de palla. Pois porque cando a xente dos castros era xente espabilada. Cando facía bo día, pois dicían, a ver, queremos tomar o sol. E para tomar o sol o mellor é vamos a quitar o teito de palla, que a palla se pon e se quita. É fácil de quitar. Que logo xa ven frío. Bueno, pois volvemos a poñer e poñemos palla, xa está. Eu penso que era por isto. Os castrexos tiñan os teitos de palla. Por que?